O Grupo Provincial do BNG presentou unha moción sobre a comercialización de proximidade de produtos agrogandeiros que levará ao pleno do organismo provincial de mañá martes. Esta iniciativa chega despois da entrada en vigor do decreto que a Xunta publicara no pasado mes de setembro, polo que se regula a venda directa dos produtos primarios desde as explotacións ao consumidor final. Un decreto que entrou en vigor este pasado 20 de outubro e que, segundo denuncian, se fixo sen que previamente a Xunta realizara unha campaña de información e asesoramento dirixida ás persoas que veñen desenvolvendo esta actividade nas feiras, mercados e prazas de abastos da maioría dos concellos, nin que establecera contacto coas institucións e entidades que organizan periódicamente feiras tradicionais, sectoriais, mercados de proximidade ou de tempada con produtos da zona. Na moción, o BNG insta a Xunta que dialogue co sector, aprobe unha serie de actuacións específicas en diversos ámbitos para dinamizar a venda en proximidade, garanta as mellores condicións de traballo para as persoas produtoras e consiga unha produción respetuosa co ambiente e a saúde. Entre as actuacións que dende o BNG creen que se podían levar a cabo atópanse introducir alimentos producidos nas explotacións galegas nos menús dos centros públicos, facilitar base territorial ás persoas que demandan para a produción de alimentos e establecer medidas de cotas á seguridade social reducidas e adaptadas a este tipo de actividade produtiva, e o mesmo en relación coa súa fiscalidade. Na provincia de Lugo este é un sector moi importante, xa que son moitas as feiras e mercados tradicionais que se celebran en vilas e concellos que se verán afectadas por este decreto.